O xuvenil da SD venceu por 0-2 o Santa Teresita de Ourense na súa primeira saída dentro da segunda fase da competición. Os de Dania agardaban intensidade no campo das Eiroás e iso foi o que atoparon na súa visita ao barrio do 21 na cidade das Burgas. Foi un partido que, bueno, esperábamos que fora un pouquiño intenso e, e agresivo, non agresivo, pero bueno, sí intenso no, no que respeta ao xogo do, do rival por bueno, por históricamente eu sempre recordo de un, un equipo de ese perfil polos polos adestradores que tiveron e aparte parte porque tiñan un campo de dimensións pois pequenos, que eso evidentemente pois leva máis ao contacto. Pois así foi e e bueno, o bon é que nós xa estábamos prebidos dese, dese tipo de de xogo. esperábamos tamén moito balonazo e moita moita disputa sobre a, nozo, a zona da nosa defensa. Eh, na primeira parte, pois, sí que, sí que fomos capaces de contrarrestálo ben, e incluso, pois, pillarnos por diante do marcador, eh, bueno, pois, facendo un, un partido bastante, bastante serio e bastante aceptable. Na segunda parte, os ourensans apretaron un pouco máis. Estivemos bastantes complicacións na salida de balón, e, bueno, ao final, convertiuse nun partido de tira e afloja, tira para ti, tira para lá, balón para un campo e para outro, e, e, bueno, é un xogo que non nos convén para nada, de feito, sofrimos bastante con con ese tipo de xogo, e, bueno, tivemos a, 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 sorte de pois, que Ferreiro estuvo moi acertado na portería e, eles non chegaron pois, a, a subir ningún tanto no marcador. Non sei que fixamos por, por segunda vez na, na segunda parte, tras un erro de Michi, nun, nun penalti, eh, pero bueno, despois eles eh, fan unha contra, recuperámonos e xusto na xogada posterior, pois facemos o, o 2-0 e, o, e o resultado final do partido. Agora mesmo, os juvenis están con seis puntos empatados a goles a favor e en contra a par cun dos equipos fortes desta liga, o Allariz, Esta fin de semana terá oportunidade de medirse na casa co Urense Club de Fútbol B, o terceiro clasificado. Será o sábado ás 12 da mañá no Sangoñedo. Que é o antigo Ponte Urense, e que tamén está nunha situación de, de empate con nos a, a seis puntos e con a Yariz, pero bueno, pois está no terceiro posto debido á diferencia de golos pois que é favorable para nos e para a Yariz é, é un partido moi importante pois, pois dado que, que é con un rival directo aí por, de, de, por os expostos de, polos primeiros postos da, da liga é, o bon é que xa nos enfrentamos a eles xa os conocemos o malo é que evidentemente eles xa nos, nos conocen.